A fábrica de cosméticos Madia está situada en Guangzhou, China. Nos fornecen as mellores pestanas de bisón, pestanas de pelo de cabalo. Pestanas de bisón e extensións de pestanas. Exportamos as pestanas a Asia, Europa, Oriente Medio, África. Mercado de América do Norte, América do Sur, Australia, etc. Acepta tamén os teus modelos personalizados e embalaxe de pestanas. Para crear a túa propia marca de pestanas con Madia Trading.